Tataki o temacha, tartar Tex-Mex, confeitado en aceite picante sobre gazpacho asado ou tai en leite de coco de curry vermello. Pratos ben diferentes, pero que compartir un ingrediente protagonista, o bonito. O interesante desto é que é verdad que o Grove é conocido gastronómicamente por moitos produtos do noso mar, das nosas rías, e nós o que intentamos un pouco é promocionar, ademais deses produtos que facemos xornadas ao largo de todo o ano, pois tamén produtos diferentes. Neste caso tocoulle o bonito porque nos pareceu un produto interesante, moi versátil e ademais con moitísimas, beneficios para a saúde. No Obradoiro de Hostalería da Lanzada demostrouse esta versatilidade deste peixe, un xeito de abrir boca de cara ás xornadas do bonito que esta fin de semana se celebran en diferentes locais de hostalería do Grove, organizadas pola Asociación Engroves. Os 7 restaurantes participantes van a preparar distintas degustacións. Por suposto, claro, o precio vai depender un poquinho do que se coma. Vamos a ter de todo un pouco. Se alguén quere vir a probar pois unha tapa ou un plato, pois a idea é ir a calquera deles, reservar e van a quedar moi sorprendidos, porque a idea é facer cousas diferentes, das que non estamos acostumbradas, pero moi exquisitas. E despois tamén habrá menús completos. As xornadas desenvolveránse os días 7, 8 e 9 e toda a información xa está disponible na Oficina de Turismo do Grove, na web de Engroves e nas redes sociais da Asociación e das xornadas gastronómicas. A parte gastronómica completarase con música, animación e sorteos, propostas para dinamizar a economía local do Grove e desestacionalizar a oferta turística. Facemos promoción da gastronomía, do turismo e dos nosos comercios, en xeral, pois de todo o potencial que ten o Grove. A xente se anima a vir, por suposto se anime a probar as delicias que temos, tamén as nosas rutas, os nosos paisaxes, o sea, animamos a xente a vir, que iso é o que se pretende, e con elo pois axudamos os nosos empresarios, que en realidad é o que representamos. Outra das accións promocionais destas xornadas organizadas por Engroves celebrarase este venres. O Catering Galicia na túa mesa encargarase de elaborar un menú saudable con bonito para a rapazada da maioría dos colexios do Grove.